Vale. Moi bo día a todas e a todos e benvidas ao programa de Iga Ciencia do mes da ciencia en galego, o mes de novembro, cando sempre celebramos que en Galicia se fai ciencia e que é posible facer ciencia na nosa lingua propia, en galego. Este ano vai estar dedicado á astronomía. Unha decisión moi acaída porque, ademais, celebramos o 200 aniversario do pasamento do que foi o primeiro gran astrónomo galego, Xosé Rodríguez González, máis coñecido como o matemático de Vermés. Xosé Rodríguez González foi quen, xunto cos grandes xeodestas franceses, completou a medición do meridiano de París, unha gran efeméride da súa época, a partir da cal se estableceu nada menos co sistema métrico decimal. Foi tamén quen corrixiu os matemáticos ingleses no cálculo do perímetro da Terra, demostrando aquel principio de Newton de que a Terra non era perfectamente unha esfera perfecta redonda, senón que era achatada polos polos, como unha pataca. Pois ben, todo isto saberémolo a raíz de estudar a historia da astronomía. Xosé Rodríguez González foi director do Observatorio Astronómico de Madrid. Mesmo a zarina rusa quixo levála para dirixir o Observatorio Astronómico de San Petersburgo. E por que vos conto todo isto? Porque cando el fixo todo isto, nacendo nunha pequena aldea de Lalín hai 200 anos, imaginadvos o que seredes capaces de facer vos hoxe, todos cos medios que tedes ao vosso alcance, cos magníficos centros onde vos estades formando e co coñecemento dos vosos fantásticos mestres. E así vos ter tres grandes especialistas que nos van a levar por ese inmenso mundo da astronomía, do funcionamento dos planetas e das estrelas. A primeira vai ser Begoña Vila, que nos vai explicar os principios de como se formou o universo, todas as teorías, todo o funcionamento dun dos conceptos máis amplos que manexamos os seres humanos, como é a formación do universo e a súa forma de actuar, que nos vale logo para a segunda das conferencias, que vai a ser a de Augusto Pérez Alberti. En relación ao funcionamento de todo isto, temos un clima cambiante, temos uns sistemas de creación e do estado da auga, que, tal como el nos vai contar, a auga non aparece nin desaparece, senón que cambia de estado, dependendo dos ciclos naturais. Mirade, acabamos de ver hai uns días eses tremendos episodios dunha dina que asulagou a Comunidade Autónoma de Valencia, Castela-A Mancha e parte de Andalucía, unhas rexións de España que pasaron moi mal precisamente por iso, porque o clima, os ciclos da auga cambiantes poden influir directamente dunha forma contundente e moi severa na vida dos seres humanos. E tamén Ana María Ulla nos vai levar á observación dos astros, verdade? A eses astros que temos que ver de noite. A noite, que é un concepto tan misterioso, tan místico, tan apegado, ademais, á nosa cultura popular galega, pois é necesaria para poder ver ben os astros, non sendo, como sempre, un deles que é o astro rei, o Sol, que o vemos de día. Todo isto e moito máis vamos falar nestas conferencias tan interesantes que estamos seguros que van ser moi positivas para a vosa formación. Así queremos facelo dende a Xunta de Galicia e dende a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Que fagades ciencia desde Galicia, que vos animedes a ser científicas e científicos e levar a cabo ese proceso de formación e experimentación vos mesmos per facedio sempre coa nosa lingua. A nosa lingua necesita moito da ciencia, pero necesita máis de vos, da xente moza, da xente que tedes na capacidade de poder ler, escribir, entender e falar o galego, pero logo nos fai falta que o usedes máis. Animádevos a usar máis a lingua galega e a usar máis o galego, porque a nosa lingua e a nosa cultura teñen o seu futuro nas vosas mans, e tamén no que vos digades, porque tedes moito que dicir tamén sobre a ciencia. Moitas grazas e moi bo día. Bo día a todas as persoas que participan na celebración da ciencia en galego desde Iga Ciencia. Un ano máis e xa van 15. Que decir dos dous pilares que sustentan esta celebración, a ciencia e o galego? O desenvolvemento da ciencia é evidente que vai condicionar o futuro do noso país. Pero tamén é evidente, como dixo recentemente Rosa Aneiros, que se necesita o esforzo de toda a sociedade para comprender que a lingua que temos é un tesouro.
E para preservar ese tesouro tamén se necesita un esforzo conxunto. Imos, pois, arrimar o ombreiro. Unha vez elixido o fío conductor da celebración deste ano, descubrir o universo, comezamos a barallar que persoas nos poderían axudar, tanto a descubrir e comprender o universo afastado como a influencia deste no propio planeta. Ao fío desta consideración, para mergullarnos en concreto no universo que temos máis preto, o planeta Terra, concluímos que a persoa idónea, a persoa ideal sería un xeomorfólogo destacado, que fose quen de abordar os procesos dinámicos que configuran as paisaxes glaciares e periglaciares, as costas rochosas, as paisaxes galegas, e mesmo os desafíos contemporáneos, como o cambio climático. Alguén que, ademais de viaxar por todo o mundo para comprender os procesos que mudan as paisaxes, fose quen de interpretar o que pasou e pasa en Galicia. E, ademais, especialmente, fose un bo divulgador, un bo docente. Entón, tivémolo claro. Deberíamos contar con Augusto Pérez Alberti. Imos dar unhas breves pinceladas sobre a súa traxectoria. Lembramos, polo que el ten contado, que sempre lle gustou a ciencia. Comezou por facer maxisterio, despois estudou filosofía e letras e coñeceu a xeografía. Enamorouse da xeografía. Foi catedrático de instituto, catedrático de xeografía física da USC, explorador, investigador e viaxeiro. Fixo o seu doutoramento en Francia, pero ben como investigador, ben como profesor visitante, estivo en Canadá, Argentina, Chile, Uruguai, Brasil, Ecuador, no Himalaya, na Antártida, e penso que me deixo ainda uns cantos países por aí. Dirixiu teses doutorais, de máster, de licenciatura, proxectos de investigación do doutoramento e traballos fin de grau. Dirixiu todo eso que ides facer vos nun futuro próximo. Ten participado en numerosos proxectos de investigación, de tal maneira que ten ao redor de 377 publicacións. E a último día que mirei, as veces que o citan como referente guía dos seus estudos outros investigadores, acadaba xa a cifra de 3.735. Ademais de viaxeiro, podemos tachalo de aventureiro, porque foi arriscado. El mesmo di, facendo referencia aos seus primeiros estudos, nos que ia descubrindo as pegadas do glaciarismo en Galicia, que lle chamaron herexe. Hoxe, el defínese como catedrático de xeografía física honorífico e investigador independente. Eu prefiro chamalo mestre por todo o que encerra este termo. Con todos nós, o mestre Augusto Pérez Alberti. Moitas grazas, Augusto, por aceptar o convite de entrar nos centros educativos. Bueno, bos días a todas e a todos. Para min é moi complicado falar sin ter diante a xente. Pero, bueno, intentaremos facer o mellor posible. Si vos fixades nesa imaxe que aparece aí xa na presentación, estades vendo pois cousas diferentes dun territorio distinto ao galego, que é a illa sur de Nova Zelanda. Vedes como hai uns lagos, como hai uns ríos que circulan, como hai neve. Esa foto fixena no ano 2006, desde un avión que voaba por riba dos Alpes da illa sur de Nova Zelanda. Se fora agora e fixera a foto del mesmo sitio, vería que xa non é o mesmo. A imaxe que temos diante, a paisaxe que temos diante, é diferente. É diferente porque, pese a esa idea que temos de que a Terra non muda ao longo do tempo, esa idea de que temos de que vivimos nunha especie de escenario estático que non mudou ao longo dos séculos,
a realidade e a realidade máis terrible que acabamos de ver no caso valenciano, están dicindo que a Terra é tremendamente cambiante. Que a Terra cambia en períodos de tempo cortos e longos, períodos de tempos xeolóxicos e de tempos históricos. Vivimos nun planeta que sempre mantén a mesma cantidad de materia ao longo da súa historia. A cantidad de rocha, de auga ou de ar que ten o planeta Terra non muda co paso do tempo. Agás algún meteorito que poida penetrar desde o exterior. Non existe unha villa aberta desde o universo que permita que entre pois auga, nin existe unha cinta transportadora que nos aporte máis rocha, nin un cano que nos influe, que nos permita que entre máis aire. Non cambia nin a cantidade, non cambia a cantidade, mas sí cambian as súas condicións. A auga que temos no planeta Terra sempre é a mesma, mas muda o seu estado. Pode estar en forma líquida, sólida ou gaseosa. As rochas poden estar compactas ou convertidas en sedimentos. Por iso a Terra é inestable, é cambiante. E iso sabémoslo de moitas maneiras en función da análisis que se faga e das técnicas empregadas. A miña análise, o que vou a falarvos, fago desde a xeomorfoloxía, que a ciencia estuda o relevo e a súa evolución ao longo do tempo. Fixadevos que nós, se analizamos calquer espacio xeográfico, temos formas. Temos formas, vemos montañas, vemos chairas, vemos unha costa con cantís, vemos unha playa, vemos dunas, vemos formas de erosión, como pode ser un cantil, ou vemos formas de acumulación, como é unha duna. Podemos ver grandes formas, pensad en unha duna enorme, ou podemos ver microformas, cando as ondas que se poden ver na area cando ides á playa. Nós, o que facemos, os que traballamos desde a xeomorfoloxía, é cartografiar e monitorizar. Cartografiar é ir pondolle límites àquilo que podemos ver. Pois hasta aquí chega unha duna, hasta aquí chega a playa, aquí hai un coído, por aquí vai un río, pero tamén podemos monitorizar, podemos introducir aparatos que nos midan a temperatura desa duna, ou que nos mida algún aparato que nos mida o grado de erosión da area, como se move, porque nós, cando traballamos no calquer territorio, temos, sobre todo, depósitos sedimentarios. Para nós son moi importantes os depósitos sedimentarios. É un tema complexo que non se aprende dun día para outro, porque hai que aprender a ler os sedimentos, como veremos despois, porque os sedimentos, cando vos vedes un corte na estrada ou nun camiño, e vedes que hai distintos tipos de, vamos a chamarlle terras, esos son diferentes tipos de facies, que son aqueles niveis que se diferencian uns dos outros, que se vimos de abaixo a arriba, do arriba a abaixo, vemos que hai unha secuencia deposicional, vemos que os estratos se foron acumulando pouquinho a pouco. Iso xera unha arquitectura. Pois cando nós somos quen de diferenciar distintas facies, de relacionar unhas con outras, podemos reconstruir un medio sedimentario. Ese é un tema que temos que ter presente para poder entender o que vos vou falar agora. Outro elemento importante é ter tamén en conta que as condicións climáticas da Terra mudaron moito ao longo dos milenios, de millóns de anos. Fixadevos en no gráfico que está arriba, desde o precámbrico hasta, digamos, ao momento actual. Verade como hai momentos intres fríos e intres quentes. Por certo, coméntanme desos coordinadores que podedes ir facendo preguntas no chat que despois xa eles nos van facendo pasar a min para, ao final da conferencia, podervos contestar. Bueno, aquí vedes como aparecen intres que pon cool, que pon frío, que pon warm, que pon quente. Mirade que hai grandes importantes, que hai mudanzas moi grandes, non? Desde que hai tedes a esquerda, de 10 grados a 25 grados. Bueno, as temperaturas mudaron moito, cambiaron ao longo do tempo, e despois veremos algunha gráfica con máis detalle como se ampliamos a escala de análise,
os cambios son moito máis visibles. A Terra, ao longo destos miles de millóns de anos, foi mudando realmente con moito máis do que podes pensar. O que pasa é que a escala humana costanos moito entender os cambios, pero pensade un pouco, antes falaba das playas, pensade na playa. Pensade na playa cando ides, que a mellor ides pola mañá, está a marea alta, e despois volvedes pola tarde, está a marea baixa. E vedes que formaron unha serie de surcos, formaron unha serie de ondas, que se ides a mellor o día seguinte ou dentro de 2 días xa non están. Pero o exemplo máis dramático, máis impresionante, é o que podiste estar vendo estes días en Valencia, donde os cambios que se produciron en nada, en minutos, foron realmente enormes. O sea que a Terra pode mudar moi lentamente, casi sin decatarnos nós. Pensade que un río se vai encaixando moi pouco, e a mellor para que se encaixe 1 milímetro ten que pasar 1000 anos. Pero claro, ao final de que pase 1 millón de anos, pois encaixouse 1000 milímetros, 1 metro, e cando pase pois outros 2000 millóns, 3000, ao final os ríos se van encaixando. Por certo, os ríos se encaixan con máis velocidade que esa que vos digo de 1 milímetro. Entonces, si nós, por exemplo, analizamos os ríos, poñemos aquí unhas imaxes do río Miño na comarca do Ribeiro. Este val está así, pois agora, pero se vos fixades no gráfico de abaixo, vedes que hai aí niveles colgados, terrazas que se formaron ao longo, por exemplo, dos últimos 270.000 anos, dos últimos 400.000 anos, 300.000 anos. De aquí non temos datos, pero temos datos de outros lugares e sabemos que hai terrazas que están colgadas a mellor 40, 50, 60 metros sobre o nivel do río, que foron datados por luminescencia, que se ve pois a acción do sol sobre as areas, e nos dá pois eso, 300, 250.000, 180.000, etcétera, etcétera. Pero tamén o vemos, podémoslo datar, porque fixademos á dereita, este é un nivel de terraza colgado, é un nivel de terraza antigo que nos está indicando que fai o tempo que fora, concretamente non está datada, por aí pasou o río. Bueno, outro exemplo. A esquerda tedes o que é un habano aluvial, un aluvial fan, que digo os ingleses. A dereita, na parte de arriba, esta forma que vos estou agora indicando, estas sabas que baixan desde a parte alta, pois son, digamos, antigos habanos aluviais na cunca ou na depresión de Quiroga, que se analizamos un corte en detalle, concretamente este está máis ou menos por aquí, vedes que non se parece en nada a aquela imaxe que víades aquí. Aquí son cantos rodados, aquí son cantos angulosos. Xa sabemos algo. Sabemos que os ríos normalmente vanse movendo os cantos moi lentamente, de tal xeito que ao final se van rodando ao longo de kilómetros e kilómetros desde a cabeceira hasta a desembocadura ou hasta a confluencia con outro río, e en cambio, observade que aquí estes depósitos son moi distintos. Isto nos está indicando, bueno, primeiro, se viramos moito máis de detalle, vería que son angulosos, que aí aparecen, no caso anterior solamente aparecen cuarcitas. Aquí, en cambio, aparecen rochas de moito tipo, sobre todo aparecen cuarzos e aparecen xistos, ou aparecen lousas. Que nos indica? Nos indica o feito de que estén con aristas, que o transporte foi moito máis violento, moito máis rápido, parecido ao que se produciu nas Ramblas valenciás estes días atrás. E fixadevos aquí, a esquerda teño un glaciar. Estou facendo a foto, fixen a foto, a mesmo enfrente do glaciar Foz en Nova Zelanda. A dereita, se comparades este depósito de aquí con este de aquí, son moi parecidos. Bueno, pois este é un depósito de orixe glaciar que temos na Serra da Capelada, no xeoparque de Cabo Ortegal. Comparando presente e pasado, sabendo ver os depósitos que aparecen en distintos lugares, podemos ir entendendo que pasou, como mudou a Terra ao longo dos milenios, ao longo dos centos dos anos. Fixádevos, este é un parque nacional en Uganda, condicións climáticas tropicais, húmedas, moita agua, que vai a permite a xénesis de zonas palustres, en donde hai agua, fango, vegetación e demais.
Á dereita tedes un corte na cunca de Maceda, en donde estes niveis máis oscuros son depósitos que se generaron en condicións semellantes a estas. É o caso de antigua mina das Pontes, en donde había tamén presencia de palmeiras, había presencia de animais que hoxe viven en condicións, en ambientes moi diferentes. Quero dicir, entonces, que nós podemos ir, digamos, entendendo os cambios na Terra gracias a análisis, no meu caso concreto, fundamentalmente de depósitos sedimentarios. Bueno, que pasaba fai millóns de anos, por exemplo, no Paleóxeno, desde o Paleóxeno ao Neóxeno, desde fai uns 70 millóns de anos ata fai uns máis ou menos 20 millóns de anos. Bueno, pois podemos empregar a información que nos dan os arquivos paleoambientais das cuncas galegas, das depresións tectónicas de Galicia, de Monforte, de Maceda, de Quiroga, de Valdeorras, tamén incluso de antigua cunca que existiu fai moito tempo, pois fai millóns de anos, no que son hoxe as mariñas de Betanzos. Fixadevos aquí como son materiais distintos. Mirad, a esquerda é do Paleóxeno. Se viramos de cerca, son materiais pois areosos, moi clariños, que parece como se fora sabre, como se fora un granito alterado. Aquí aparecen, algúns son máis verdes, outros son máis encarnados. Por suposto, tamén vemos aquí fallas, pero eso ahora non nos interesa. En función do aspecto que teña, sabemos que tipo digamos, de archila hai aí, que tipo de mineral hai aquí. Por exemplo, cando nós temos cores verdes, sabemos que aí hai ferro que está reducido, que non chegou a oxidarse. Cando temos, como aquí, cores tan encarnados, o que sabemos é que hai un proceso de oxidación, o que require condicións húmedas, pero mesmo despois condicións moi secas, para que o ferro que estaba oxidado, perdón, que estaba reducido, que estaba de color verdoso, se precipite e colla estes cores encarnados. É o mismo, fixademos no caso o Paleóxeno na cunca de Quiroga. Este é un habano aluvial bastante máis recente, de fará uns 6 millóns de anos, tamén na zona de San Clodio. Aquí tedes unha falla, por certo, onde está o Paleóxeno en riba de depósitos máis recientes. Tamén nos indica outro elemento, como a Terra tamén se está movendo. Inda que non vivamos, no caso galego, nunha zona moi tectónicamente moi activa, como pode ser o cinturón do fogo do Pacífico, pode ser a zona de California e demais, sí que se move. E este movimento da Terra vai dar lugar a fallas como esta que tedes aquí. Ou mirad outro exemplo, no caso de Valdeorras, que son moi semellantes, porque se repiten o mesmo tipo de facies prácticamente e o mesmo tipo de procesos asociados a condicións torrenciais, episódicas, a condicións tropicais húmedas ou condicións tropicais secas. Ou mirade no caso de Maceda, igual. Ou incluso na costa, mirade cerca da costa actual, ollo, que a costa destes fai millóns de anos estaba máis alonxada. E tedes como tamén aparecen depósitos que hoxe non están formando en Galicia, que se formaron en condicións climáticas moi diferentes das actuais. Mirade que condicións había en este momento, en estes intres, mirade que esta é a diferencia respecto ás condicións actuais. Observade que aquí, en algún momento, no máximo do Eoceno, deste momento que nos estou falando do Cenozoico, a temperatura podía ser hasta 16 grados máis altos que o actual. 16 grados. Iso é moitísimo. Isto eran as condicións totalmente diferentes ás que hai agora en Galicia. Mirad aquí, falaremos desto, como despois tamén hai en que as condicións están moito por debaixo das condicións actuais. Bueno, e durante o Cuaternario? Durante o Cuaternario, que se coñécese bastante mellor, pois os cambios tamén foron moi importantes. É un período de tempo non relativamente amplio, non? Son uns 4 millóns de anos e ao longo destes últimos 4 millóns de anos os cambios que se dieron foron realmente importantes. Cambios que podemos ver tamén a distintas escalas, sobre todo dos períodos máis preto de nós, non? Os últimos, por exemplo, 200.000, 100.000 anos. Por un lado, temos cambios na costa. Cando
Nos paseamos por a costa, podemos tomar cousas como estas. Estes niveis planiños que están uns 2, 3, incluso 4 metros do nivel actual do mar, e mirade o que temos aquí á esquerda, que sería unha antigua playa de canto, non? Como as que podedes ver en algunhas zonas non moi abundantes, pero sí en algunhas zonas de Galicia, non? Bueno, estas playas quedaron colgadas, están penduradas por riba do nivel actual do mar, non? Mirade de cerca, non? Mirade como son cantos rodados, seguro que aquí desembocaba algún regato neste sector, o mar foi traballando os cantos, aquí vemos un canto que non é do regato, sino que sería un canto que foi traballado polo mar, precisamente os cantos marinos suelen ser bastante planiños, non? Pois aquí se ve algún planiño, mirade como este canto despois están cementados, gracias a que están cementados conserváronse esta ointa actual, non? Bueno, isto vémolo, por exemplo, na zona de Sanxenxo, ría de Pontevedra, vémolo nun sector concreto dunha playa, pero moi pertillo dela vemos esta. Mirade, isto é unha plataforma costeira, unha plataforma erosiva, tamén a veces aquí abaixo, que se forman en momentos pois, en que o nivel do mar, insisto, estará uns 3 metros por riba do nivel actual. Fixádevos, isto é importante, porque moita xente pensa que o nivel do mar sempre estuvo igual. Bueno, pois momentos que veremos despois, momentos máis fríos, o nivel do mar baixa, pode chegar hasta 100 metros por debaixo do nivel actual, pero non intres semellantes aos actuais, que en condicións climáticas moito máis quentes, pois o nivel do mar está máis alto. Aquí as condicións climáticas eran un pouco máis quentes que na actualidade, as temperaturas pois eran en torno a uns 2, 3 grados por riba dos niveles das actuais, con cual hai que telo en conta. Estas cousas que estes arquivos xeomorfolóxicos, sedimentolóxicos, son de gran utilidade para entender o que pasou o que aconteceu no pasado e planificar o futuro, cousa que non se fai. Así sigue-se construindo a beira do mar, sin ter en conta que o mar vai subir en un período de tempo que non sabemos como subiu no pasado. Entón, vedes que aquí, mentres que alá, nesta parte de aquí no norte, tides unha playa de cantos, aquí tedes, por unha banda, na parte baixa, que tedes aquí máis un marrón máis oscuro, en riba da plataforma, unha playa de area, e isto que tedes aquí era unha duna, unha antigua duna, que hoxe en parte está cementada, moi poquinho cementada. En cambio, a playa está cementada, por qué? Porque, bueno, aquí hai moito ferro disolto, e de repente precipita e cementa este sector. Aí tedes un detalle, aquí é un estudio que fixemos, para despois poder falarvos dos datos que vos vou falar, e o que fixemos aquí foi coller mostras cada moi poquinho, creo que eran cada 20 centímetros, para poder analizalo devagar, non? Tamén podemos ver neste sector, vedes, unha cova, mirad aquí, mellor aquí. Como aquí se pode ver, un nivel mariño, cando o nivel do mar estaba máis alto. O nivel estaba a altura que permitiu remodelar esa plataforma que tiñamos nas diapositivas anteriores. Este é o antigo nivel mariño e este é o que se estivo producindo pois, desde que se formou aquel anteriormente, que, vou dicir aquí, foi fai uns 130.000 anos. Nós podemos datar, aquí tedes a playa, esta é unha playa de bloques, aquí temos a playa que reflicte a playa de Cantos que vos enseñaba antes, e depois ten un depósito de origen frío que falaremos por del. Pero, bueno, vedes que, mentras que estes niveis, hasta aquí, este depósito que aparece nesta parte alta, os datos que temos son 138, 108, 111, está claro que a fiabilidade dos datos non é exacta, non? Por iso, aquí o normal é que fora máis novo que esta parte de aquí, pero sempre hai en este tipo de análisis de luminiscencia que se analiza digamos, os rayos cósmicos que están afectando os rayos do sol que están afectando as areas, temos, xa digo, na base da playa, na 138, entre 138 e 111, pero que se corresponde ao
un período interglaciar semellante ao actual, un pouco máis quente que o actual. Hai que decir que, vamos a ver despois nun gráfico, que ao longo da historia xeolóxica da Terra hai intres máis quentes e máis fríos. Máis quentes que son períodos interglaciares, máis fríos que son períodos glaciares. Bueno, hai moitos depósitos da costa galega que podemos datar e que nos vai permitindo reconstruir pois o que pasou na fachada costeira galega nos últimos 130.000 anos. Aquí tedes outra plataforma, en este caso na Ría de Muros, e mirade aquí un depósito. E aquí temos todo datado. Esta forma parte da tesis de Manuel Acosta Casais. Mirade como aquí temos depósitos, aquí non se pode datar a playa, o normal é que aquí a playa nos dira, se podemos ter datado, unha idade semellante ás da playa que datamos en Sanxenxo, pero sí podemos datar estes niveis que están por riba, que se corresponderían, fixadevos, se corresponderían con estos de aquí. Con estos de aquí que temos aquí en Sanxenxo. Que aquí nos dá 28.000, pero aquí xa vedes que temos desde 36, 32, 29, e mirade como cambia. Hai momentos que dominan as cantos máis, o sea, cantos, bloquiños pequenos, aparecen a veces areas, a veces aparecen solos antigos, paleosolos, que é o que nos, bueno, realmente o que podemos datar é onde hai carbóns. E onde hai carbóns é que existen solos antigos, paleosolos. Observade, entonces, un feito, que se hai paleosolos, se hai un aquí datado 30, 29, 28, outro datado en torno a 20, outro a 14, outro a 3.400, outro a 2.200 e outro a 530, estamos vendo que aí hubo momentos máis fríos, dentro dun ambiente frío xeral, hubo intres un pouco máis fríos e un intres un pouco máis quentes dentro dun orden, non facía, as temperaturas eran realmente moi baixas. Bueno, aí tamén temos outro na zona de Arnela, perto de Muxía, e observade o que vos dicía, como hai paleosolos máis oscuros, máis pretos, máis negros, e niveis de cantos. Bueno, este sí que hai unha playa antigua. Aquí sabemos que esta playa seguro que se corresponde a aquela playa que veíamos en Sanxenxo e que podemos datar en torno a 130.000 anos. E mirade como tamén na base aparecen paleosolos que foron datados en 37.000 anos. Así, observade dúas cousas. Unha, que a partir de certos sedimentos se poden datar e podemos saber non só como son os sedimentos e como era o ambiente climático daquel intre, sino que podemos saber cando sucedeu este tipo de cousas. Pero non sempre é posible datar. A veces é complicado ou é totalmente imposible. Bueno, aí temos en Olla. En Olla tamén aparecen moitos paleosolos. Bueno, aquí non me saliron ben semanas os datos, pero realmente as cifras son semellantes. Bueno, iso se corresponde con estas condicións. Fixademos, este é o gráfico desde o último interglaciar chamado Emiense hasta, bueno, máis ou menos nos nosos días. Mirade como aquí hai momentos pois máis de nivel do mar máis alto, baixa, sube un pouquiño, baixa, sube un pouquiño, baixa, volve a subir. Bueno, asociado a estes cambios están aqueles depósitos que nos veíamos antes estou vendo se vou ben de tempo. Bueno, un elemento moi importante toda a Península Ibérica e tamén en xeral no noroeste da península, no caso de Galicia en particular, foron as pegadas dos glaciares. É onde prácticamente temos máis datos no caso galego. Ben, hai moitas formas que nos están indicando que por aí pasaron os xeos. Mirade este val, este circo glaciar e este val de forma de berce e de cuna, no val do Baloutra León, mirade un val claramente en U, case de Ancares, mirade este circo glaciar colgado na Serra de Queixen en Ourense, cerca de Requeixo, mirade o val de Piornedo,
isto que tedes aquí, isto non se ve moi ben agora, pero isto que tedes aquí é unha morrena, ou mirade, depósitos da zona de Chaguazoso, na Serra de Queixa, en Ourense, esta hora ou en Coro do Cenza, donde estos son depósitos de origen glaciar, que además podemos saber que estos estaban na parte baixa do glaciar e este estaba a parte de arriba, é un bloque errático. Bueno, isto nos está indicando que facía moito frío, que as condicións climáticas eran realmente moi distintas. Mirade a morrena de Chaguazoso, de Vilaño de Conso, ou mirade estas rochas pulidas polo paso do xeo, todo nos está indicando que o clima era moi diferente ao clima actual. Ou mirade o Val do Vivei. O Val do Vivei, no límite entre Ourense e Zamora, é o máis espectacular de todos os vales glaciares existentes en Galicia. Tivo, alo menos, uns 28 kilómetros de longitude e, por o modelo que fixemos, 525 metros de espesor. Imaginade o que son medio kilómetro de xeo acumulado nas montañas de Trevinca. O sea, as condicións eran de un glaciar espectacular. Eu que tuve a sorte de traballar en moitas montañas, os glaciares desde case Svalbard hasta a Antártida, des Andes aos Himalaya, pois non vin un glaciar tan grandote, tan enorme, como que había aquí en a zona de Trevinca, non? Fixadevos como o paso dos xeos deixou morrenas, as flechas vai vos indicando como a medida que o glaciar se foi fundindo, foi deixando morrenas a unha menor altitude, a unha menor altura respecto ao fondo do mar, non? Pero ademais deixounos unha cantidad inmensa de depósitos na zona de Pías, xa na provincia de Zamora, que nos indicaban pois como a veces o glaciar avanzaba, retrocedía, a veces cando avanzaba plegaba os sedimentos, cando a veces se formaban lagos que daban lugar a esta especie de deltas que son indicativos de tipo de depósitos. O sea, podemos ir lendo como se fora un arquivo nunha biblioteca calquera, un documento de calquera arquivo, podemos ir lendo dentro das facies que pasou en distintos sectores do territorio galego. Ou fixadevos como en ocasións non eran glaciares, non eran linguas, sino que había o que se chaman glaciares rochosos, que eran como se foran, mirad este de aquí, grandes acumulacións de bloques que iban cementados por xeo. Pensade que en vez de un cemento normal, no medio das pedras había xeo, o sea, pues todo se movía como se fora a manteiga e iba descendendo ladeira abaixo. Cando desaparece, quedan esos glaciares rochosos fósiles que poden chegar a ter, pois a mellor, 300, 400, e hai algúns, eu tuve a ocasión de ver algúns na zona dos Andes de Atacama que chegaron a ter a pasar do kilómetro, o sea, realmente espectaculares. Ou a formarse, mirad en esas condicións que chegaron a formar ríos de bloques, como o famoso Pedregal de Irimia, na Serra de Meira, ou o Pedregal dos Pedregóis, na Serra do Courel, que teñen 100 de metros, o de Pedregóis ten casi 700 metros de longitude, non? Bueno, ou este tipo de depósitos que nos están indicando ladeiras cubertas de neve, con moita fusión, con moita caída de materiales. Estos son os que se chaman derrubios estratificados de ladeira, que nos están indicando, xa digo, condicións en donde hai moita neve, hai avalanchas, a veces durante as condicións do grau que aumentan as temperaturas, pois hai maior fusión, entonces hai como pequenas coladiñas de area ou coladiñas de fango, ou a veces van patinando, cando está conxelado o solo, van patinando digamos, os clastos en riba do que son a ladeira. E, mirade, en este caso concreto, me vou parar un pouco máis porque temos moito máis datos. Tamén temos datos dos glaciares, pero os glaciares son máis escasos os datos que nos permite reconstruir. Quero dicir, temos datos de Trevinca, temos datos de Courel, e por eso sabemos que os glaciares, que non me esqueci de dicilo antes, o máximo avance debe ser temos unha datación de Trevinca, ali en Pías, que me esqueci de dicilo,
que nos deu 33.000 anos. O sea, que o glaciar estaba funcionando en Galicia fai 33.000 anos, polo menos. Eu creo que é máis, porque a datación collímola nun depósito que estaba retranqueado respecto á morrena frontal. Quer dicir, había unha morrena, que é unha acumulación diante do glaciar, que estaba separada, digamos, estaba diante de nós. Co cual, o máximo avance sería que la morrena que non podemos datar e o que podemos datar non deu 33.000 anos. Despois, temos outras datacións de 27.000, na zona xa de Zamora, temos datacións en Courel, na zona da Seara, na zona da Seara, Tello de Quiroga, que nos deu 23.000, o sea que en torno a esos datos de máis de entre 40.000 e 11.000, seguro que se dieron os procesos glaciares. Ben, en eses intres había lugares en donde funcionaban os glaciares, pero había outros lugares en donde funcionaban esos depósitos que vos enseñei antes de ladeira ou de campo de bloques ou de glaciares rocosos, glaciares rochosos, que son os glaciares, pero que son formas asociadas a o que chamamos periglaciar. O sea, que ollo que cando vades unha montaña, nunha zona pode estar funcionando un glaciar, pero en outra está funcionando procesos de ladeira diferentes. Pois, utilizando esos depósitos de ladeira, tanto os deste tipo como os deste, podemos reconstruir as paleotemperaturas. E como podemos facelo? Podemos facer porque nós sabemos que para que se xenere un glaciar rochoso ou un campo de bloques na cume, que require moito xeo, moita acción do xeo de xeo, requirense ao menos temperaturas de menos 3 graus por, digamos, temperaturas de menos 3 graus anuais, de medias anuais. En cambio, para que se formen depósitos de tipo de rubro estratificado de ladeira, pois as condicións que se requiren son en torno a máis 2 grados de temperatura media anual. En este caso, no primeiro caso, hai moitos estudios que se fixeron e que se chegou a esa conclusión, menos 3 grados. No caso dos rubros estratificados, foi a propio traballo co meu equipo en Tierra del Fuego, en Argentina, en donde podemos modelizar as temperaturas e podemos ver que se estaban formando ese tipo de depósitos con temperaturas medias de máis 2 grados de temperatura media anual. Vale, aquí, mirando no caso do Pedregal de Irimia, que chegamos, isto é moi fatigoso, moi canso, tive que estar aquí dibuixando todos os bloques que veía, para despois facer, bueno, unha reconstrucción. E gracias a esos datos, e gracias a colaboración con Alba Viana Soto, que é unha experta en facer este tipo de traballos, pois nós o que podemos saber é que a temperatura media anual de moitos lugares das montañas galegas chegaba a ter unha temperatura, xa vedes, mirad aquí, no caso estes son os de momento máis frío, que sería posiblemente fai 20.000 anos, en donde a temperatura pode chegar hasta nas cumbres de Ancares ou de Trebinca a menos 10 grados de temperatura media anual. Menos 10 grados de temperatura media anual. E no caso da fase, esta sería fai en torno a 20.000 antes do presente. No caso da fase un pouco menos fría, pero o ambiente era frío, pero non era tan riguroso, pois a temperatura media anual que chegaron a quedarse nas partes máis altas das montañas orientais de Galicia. Por que as montañas orientais de Galicia? Porque é onde temos máis datos. É onde aparecen máis cantos deste tipo, máis acumulacións deste tipo, e iso nos permitiu facer moito mellor, ter máis lugares, máis puntos, para despois poder interpolar e poder sacar o dato. Bueno, pois no caso do intre menos frío, a temperatura media anual das partes máis altas sería de en torno a uns menos 6 grados. Fixádemos, pois se hai un rapaz ou rapaza que xa desde, pois non sei, de Monforte ou xa se son da zona de Becerreá ou a zona
calquer tribes ou demais, bueno, podedes ver cales podían ser as temperaturas que houbo fai, ou ben, digamos, uns 30.000 anos, en torno a 30.000, 40.000, ou fai 20.000 anos nestos sectores. Entón, aquí temos, se vos fixades, en estos gráficos, un pouco sintetizando todo o que é os últimos miles de anos, mirade como tanto os análises de polen como os análises de digamos, os momentos utilizando isótopos de oxígeno máis fríos ou máis quentes, mirade como que domina aquí nos últimos, digamos, 2 millóns de anos son os cambios constantes, cambios que, bueno, que se dan, xa digo, a escala moi xeral, pero mirade aquí, que estes son mirade aquí, no caso desta, perdón, no caso desta gráfica, que estas dúas son de dous sondaxes que se fixeron na Antártida, mirade como hai momentos en donde a temperatura aumenta, descende, aumenta, descende, aumenta, descende, de tal xeito que non hai unha uniformidade na temperatura, non hai unha uniformidade no clima, o clima é moi cambiante. E se ampliamos máis a escala, fixadevos aquí, isto é tamén de sondaxes que se obtuveron en Groenlandia, xa vedes tamén como, pois aquí aparecen, vedes, entón está H6, H5, H4, H3, son que se coñecen como episodios Henrys, que son índices máis fríos dentro de, digamos, perdón, máis fríos non, máis quentes dentro de toda aquela secuencia fría. Vedes? Por que se sabe? Pois iso sábese porque nos fondos oceánicos aparecían moitos bloques que foron transportados por iceberg desde a parte digamos, da parte nórdica dos grandes glaciares que había no norte do planeta Terra. E entón, se había moito iceberg, había máis fusión, digamos, do xeo, había mobilidade dos bloques, e como iban cargados de sedimentos, iban soltando sedimentos que depois apareceron nos fondos marinos, pudose datar esos fondos e iso nos permite saber como dentro non hai unha secuencia uniforme, senón que hai moitos cambios ao longo da historia xeolóxica. Tanto a longo plazo, tanto a escala xeral como a escala de detalle. Durante o Holoceno, que son estes últimos 10.000, 11.000 anos, pasou igual. Todo o mundo pensa que é o que vos dicía ao principio. A xente pensa que o clima sempre é o mismo. O clima sempre cambiou ao longo da historia. Que pasa? Que agora cambia máis porque aí, agora, aparte dun cambio climático que podemos chamar natural, hai un cambio climático a nivel de acción antrópica. Se non nunha habitación estamos fumando todos, estamos botando todos os gases, ao final, lógicamente, o ambiente cambia, as condicións climáticas cambian, a temperatura cambia. Entón, hai que ter en conta eso, que hai cambios climáticos ao longo da historia xeolóxica e que agora realmente se están acelerando, e desgraciadamente moito máis do que se pensa, por acción, digamos, humana. Pero fixamos aquí, durante o Holoceno, momentos máis quentes, o que se chama o óptimo climático romano. Na época romana, que afectou, por exemplo, a Galicia, a temperatura posiblemente fora uns 2 grados máis alta que o actual. Na época medieval tamén tuvemos condicións máis quentes. Por certo, tamén non fai moito tempo, desde o século máis ou menos de 1400, século debe ser o 12 ou 13, hasta o século XVIII casi, está funcionando a pequena de xeo, condicións moi frías que explican, pois hai algún por aquí de Forcarei, que houbera, Forcarei tamén na zona de Maceda, cerquiña, ali no Montemeda tamén hai neveiras, por iso hai neveiras que os mosteiros tiñan neveiras para conservar a neve. Hoxe en día sería imposible facer ali neveiras porque se fundiría a neve enseguida. O sea que esas condicións climáticas frías chegaron hasta épocas moi recentes. Ahora está aumentando a temperatura. Mirado aquí, de novo tamén, veis, aquí a época dos gregos, a Grecia clásica,
mira os mayas en Perú, a pequena idade do xeo que dicía antes, e agora o moderno, a época moderna que está aumentando a temperatura de modo realmente moi preocupante. Bueno, si hoxe entonces, como se ve ese aumento das temperaturas? Pois desde esta imaxe, que é como se vai fundindo o permafrost, os suelos que estaban conxelados nas zonas do norte, esta foto os fixen en Svalbard a 80 grados de altitude norte, ou fixadevos como, bueno, isto é subindo cara ao Himalaya, como se van topando xa os vales antigos que van quedando, vales glaciares que están sendo abandonados, ou mirade como se ven bloques que foron transportados polo xeo de 400 km máis arriba na zona de Quebec, ou mirade unha cuña de xeo que nos indica pois un transporte, unha, digamos, unha... Vamos a ver que me avisa aquí que me queda moi poquinho tempo. Bueno, estou rematando, xa rematou. Entón, fixadevos aquí, mirade como se poden ver en moitos lugares da Terra os cambios, niveles marinos no canal Beagle en Terra de Fuego, ou na bahía de Ontario, na bahía de Hudson, ou mirade unha playa colgada en Normandía, ou mirade isto é o pequeno o Perito Moreno, isto é a foto que fixen diante, pero esta é a imaxe de satélite da NASA, mirade, que hasta onde chegaba o xeo, e agora, pois, mira onde está, o Perito Moreno está aquí. Ou mirade o Himalaya, todos os que tedes aquí son, bueno, isto é unha foto antigua, o sea, que estou seguro que na actualidade xa non está así. Estos son os glaciares que descenden do Himalaya, e fixadevos, esta foto fíxena no ano 2006. Estou seguro que este cerca do campamento base cando se sube ao Everest, no val de Solocombú, aquí está esta zona de por aquí, e mirade como, se hoxe vou a fago a foto, seguro que xa non está igual. Igual que non está, seguro que non está igual esta foto que fixen antes de 2006, non, foi 2009, no caso de Nova Zelanda, en donde se está fundindo, vedes, isto é o glaciar que quedou sepultado por os sedimentos e que se formaba un lago que seguro que está máis parecido a isto. Mirade como retroceden os glaciares. Ou mirade esta foto que saquei do panel frente ao glaciar Joseph en Nova Zelanda. Mirade onde iba o glaciar en 1865, a altura que tiña. Mira, 1907, 1930, 1950. Esta foto, cando eu estuve ali, que sí que foi 2000, que fixen? 2006 foi Himalaya, 2009 foi Nova Zelanda. Cando pasaron xa pois moitos anos, 15 anos, co cual seguro que o glaciar xa non está aquí, que está máis arriba. O sea que a Terra está mudando e cada vez está mudando a maior velocidade. Está mudando, en algúns lugares se ve pois que o tema se está convertindo en dramático. Estáse fundindo todo o permafrost e donde había ante bosques de turbeira, ahora están aparecendo lagos. Mirade, cada buratiño, esta cor negra que tedes aquí, pois son lagos como este, non? Ou mirade que pasa no lago Popó en Bolivia, como era no 2013, como é xa no 16, ou mirade o lago Chad, que como se está, mira como foi cambiando ao longo do tempo. Realmente estamos nun momento de cambio moi acelerado e son imaxes recentes do Pacífico e mirade o nivel do mar que se prevé para o ano 2050. Lóxicamente, boa parte das illas que apenas teñen 1 metro, 2 metros sobre o nivel do mar van desaparecer tragadas pola agua. Si o planeta, si isto é certo, si aumenta 4 grados, é certo, mirad o que nos vai tocar. O que vai tocar é que os desertos van ser máis desertos, toda África vai ser bastante máis seca, e todo o que é Europa mediterránea, todo o que é Estados Unidos, todo o que é boa parte da parte que hoxe en día son as latitudes medias
e os climas, digamos, oceánicos con temperaturas suaves se van convertir en climas mediterráneos. Co cual, a Terra mudou ao longo da historia e a Terra vai a seguir mudando. A veces hai cousas que non se pode, o que é a parte natural, lóxicamente non se pode facer nada contra ela, pero a parte antrópica sí. Ou paramos este desastre ou senón o futuro realmente vai ser moi complicado. Pois nada máis, por a miña parte, agora, se hai preguntas, pasadas, escribidas, que me fan pasar a través de chat. Moitas gracias. Bueno, aquí teño algunha pregunta. Por exemplo, teño unha pregunta, deixadme ver aquí. Dice, sempre cambia o planeta Terra? Sí, cambia desde que se forma o planeta foi cambiando. E seguirá a cambiar, é o seu sino, non seguir cambiando. Primeiro cambios máis de tipo xeolóxico e agora de tipo xeolóxico e de tipo biótico tamén. O sea que a tendencia xeral é o cambio. Outra pregunta que me fan aquí, que me digan aquí, espera un momentiño, en que momento hai evidencias para a ciencia de que houve glaciación en Galicia? Glaciacións en Galicia, os primeiros traballos sobre todo dos alemáns, xa no século XIX, xa falaban de glaciacións en Galicia, non? Sobre todo a partir dos anos 40, do 1940, 45, empezan tamén xa a haber máis datos que falan de glaciarismo na zona sobre todo de Queixa, na Serra de Queixa, entre Vinca, e a partir de aí, cando digamos, se consigue un maior número de datos son nos últimos, digamos, 20 anos, en donde se estudian todos os macizos montañosos e entonces, bueno, se demostran claramente a presencia de glaciares en Ancares, Courel, Tevinca, Manzanedas, todo o que o Xurés, por suposto tamén na costa, na Capelada, no Xistral, e as evidencias que están xa publicadas en revistas científicas son moito máis numerosas que no pasado, non?
Bueno, pois non hai máis preguntas, pois moitas gracias pola vosa atención e nada máis. Podemos vernos cando que irades falando destes temas, que sei que son complexos, que son difíciles, pero que, bueno, algúns a mellor ahora non nos entendedes moi ben, pero co paso do tempo seguro que os iredes entendendo moito mellor. Bueno, pois gracias por estar aí e nada máis pola miña parte.